Donde máis aforras, ao final, é os xestos cotidianos que facemos día a día. Non deixar as mangueiras abertas, por exemplo, moitas veces que vamos a regar unha planta. Non fai falta encharcar a planta para que beba, realmente, que moitas veces pensamos que anta máis auga lle botemos, mellor que queda para un par de días. Non. Parece que non, pero un grifo goteando todo un día, pois o mellor son 30 litros de agua. Realmente es 2 ou 3, non? Entonces, claro, aí é onde hai que meter máis. Claro. As averías son un dos grandes problemas dentro do que son as vivendas e dentro das traídas. Non deixes que te escape de unha pinca d'agua.